A música é moi importante na vida das persoas. Moitos lembrarédevos daqueles anos da movida dos 80. Pois neses anos en Vigo xa existía un gran edificio que era estudios musicais onde aproveitaban todos os grupos para ensayar e estaba Planta Sónica, que foi o primeiro gran estudio de grabación. A partir de aí tamén Eloi Caldeiro xa montou o seu en Lugo e aí é onde queremos poñer o foco, na gran importancia que teñen os estudios de grabación. Hoxe en día xa é moito máis doado gravar un disco desde a súa casa, porque os músicos xa dispoñen desta tecnoloxía. Sin embargo, o máis importante é o proceso de masterización. Hoxe a Nove quere convidarte a que vexas como é este proceso desde dentro e ímolo facer desde o estudio de grabación Urban Grove de Kiko Bea. Hola, buenas. que tal, Kiko? Moi ben. Ai, E ti? canto tempo. Aquí no Grove, con este ventiño do Cuidado, norte, é que a estas horas da mañá xa non estamos preparados, Que tal, todo ben? Moi ben. Que guai. Vamos facer hoxe, a ver que argallamos. Vente por aquí. Dame de lojo. Pues que guai. Pero que bonito tes todo isto, xa moi navideño. Muller Fátima que se encarga de todos estos menesteres vegetales. Muy bien. Pasa chula. Buah. Aquí fai máis caloriño. Vaya mesa. Cuidado todo o que tes aquí montado. Que bonito, que pasada. Tanto, bueno, está ben. Bueno, Sí. eu estou na miña casa, a min isto pareceme como unha cabina de avión, De avión. Más ou menos.
Mixer, estamos aquí. Nunca peor. A ver, Kiko, logo que me vas poñer? Contame. Bueno, pues mira, ahora mismo estou traballando, bueno, en varios proxectos, pero este é un deles, que é unha nova canción de Ángel Sevilla, que, bueno, que se grabou aquí, que estou producindo, claro. E ahora mismo estaba coa mezcla, estaba pois coa voz, traballando un pouco, bueno, pois comprimindo, bueno, o que se fai, o sea, o traballo de produción. Ai, que maravilla. En teoría, A ver, así. ponnos un pouquiño para Bueno, que, ainda pa que non está escoitemos. terminado, non está terminado. Pois mira, escoita isto, verás. Si al final el mundo se va a ir a la mierda, y cuando esto explote, quiero que me jures que no vas a irte, que me aprietes fuerte hasta que no podamos sentirnos más, y aunque no te importe, quiero que me jures que no vas a irte, que me aprietes fuerte. Déjame quedarme donde siempre te escondes, aunque me destroce y me deje en mi corte, no sé. Bueno, Ya ves. pero esto suena de maravilla. A min esta voz soname de Sonará. algo tamén, Sí, A mí soname home. como Ángel Sevilla ou algo Ai, así. Ángel Sevilla, Ah, claro, é que, é bueno, que Ángel inconfundible. Aparte de Ángel Sevilla, a canta xente, por exemplo, que podamos coñecer pois os nosos espectadores, non sei, da verbena ou do mundo musical de Galicia ou de fora, canta xente, que nos podes decir? Canta xente pasa por aquí? Bueno, pues mira, de verbenas, bueno, por moitas orquestas, pois por algún orquesta que pudo pasar por aí, desde la Oca Band, que teño mezclado aquí, hasta Charleston Big Band, que fixo aquí o 50 aniversario, que cantou con grandes da música de Galicia, incluído xa o desaparecido Enzo, Enzo Fernando, bueno, artistas coñecidos. Bueno, pois mira, estou facendo o de Coyote Dax, prácticamente estou facéndolle todo. En serio? A coño Sí, te das? sí, Ai, sí. mira ti. Sí, pois tamén surxeu así un día, pois conocémonos, ou conoceu, escoitou algo que eu tiña feito para Panorama, porque o tema de Panorama é Sí. unha canción miña que se grabou Ai, aquí non tamén, sabía. sí, unha canción que eu compuxen hai tempo. Tela aí esa canción. Pues sí, claro, Sí. a ver, non a vou a ter, se grabou aquí, bueno, non era este ordenador que era outro, pero hai que ir jardando todo, vamos a ver, mira. Oh, que recuerdos. Ti cantástela, non? Sí. Hace tiempo que no dejo de pensar y ahora sé que estaba equivocada. Mi cabeza daba vueltas sin parar. Pensaba que estaba enamorada. A ti te recuerdos tamén, ¿no? Sufriendo por un amor que no me merece mirar. Ay, mira, no me la vas a bailar. He jugado con tus sentimientos sin olvidarme de esos momentos, porque tampoco me estoy muriendo sin ti. E os chumbeiros que? Home, pois mira, xa que me preguntas, aparte, acabame de chegar aí pouquiño o CD. Ai, sí. Sí, enviaron o CD, porque, bueno, fíxome moita ilusión, porque é un traballo feito con, penso que con moito cariño, porque, a ver, aparte as colaboracións que ten, porque aquí está Toñito de Poi, está Fátima Pego, Paco Lodeiro, Tete Delgado, unha tal Ruth, Sí. tamén anda por aquí. Hai unha infiltrada aí, non me... Sí. A verdad que hai moita Pois xente. sí, a ver, foi un traballo que saleu por iniciativa de Miguel, igual conoces tamén, seguramente. A Miguel Piñeiro, Sí. como non? Pois sabes que en pandemia, pois xuntábanse, bueno, xuntábanse non que non se podían xuntar, pero xuntáronse por internet. Gravaron cada un na súa casa, gravaban por pistas, claro, o sea, o que estaba Miguel, por exemplo, grababa a batería na súa casa, por pistas, e mandaba yo, pois, por exemplo, imagínate, pois, o guitarrista, o baixista, o dos Limones, que aquí grabou moitísima xente, joder, xente moi
moi importante e moi profesional. É increíble que se poida facer eso, é verdad? Sí, Que a música chegue a unir a xente tamén na distancia desta maneira. Pois o sea, a deste verdade é que xeito. sí, bueno, o internet o que ten, non? Aí xa hai moitos anos que temos estas ventaxas, non? E entonces cada un iba se sumando ao que un gravaba hasta que despois chegaba o cantante, que xa cando estaba todo xunto, pois xa cantaba a voz. Entonces, bueno, a min chegoume todo separado por pistas, e foi, bueno, o que fixen eu foi organizalo, mezclalo, masterizalo. Aí é onde quería chegar eu. Me llaman la brisa, voy soplando por ahí. Soy como la brisa, voy soplando por ahí. Y no me tiene nadie, soplo libre sobre ti. Atreveste a cantar? A ver, xa me metes nun apuro, porque aí a estas horas, pero a min podeme as ganas, eu vou, veña. Aí está guai? Vale. Somebody's gonna come on down. There's nothing we can do. There's gonna be a party tonight, I know. There's gonna be a party tonight, I know. Oh, I know. There's gonna be a party tonight. The moon's shining bright, so turn on the light and we'll get it right. There's gonna be a party tonight, I know. Somebody's gonna hurt someone. Que tal, como escoitaches? Oye, pois de maravilla, dicías ti que non sei o que, pola mañán, pois trapos, estás impecable. Sí, Maravilla, bueno, no. imagino que agora terás que facer algo, pois un pouco xa de arreglos, ¿no? De mirar a ver se está todo Bueno, ben pois afinadiño, todo ben no tempo, ¿no? Claro, no, o que se fai sempre na produción, non? Unha vez que gravas, e unha vez que xa tes todas as pistas xa preparadas, pois é simplemente, pois, isto é como unha comida. O sea, ahora botolle orégano, ahora botolle, non sei o que, ahora o sal, ahora o pimentón. Entón, logo, cando está, tens que ter todo na xusta medida para que a comida sepa ben. Pois isto igual, para que Claro. cando escoitemos, que non sobren graves, que non falte, que a voz este presente, que este bonita, e, bueno, o traballo de cantar xa o fixeste, e o traballo tamén que se fai de produción, no, pois mira, repite esta toma, bueno, as cousas esas. Oye, gústame moitísimo esa metáfora que fixeches entre a comida e a gastronomía e a maneira ver, de facer as cousas con este é que traballo de realmente de masterización, porque claro, a materia prima é importante, pero se non tes un bo cociñeiro No, que tens sepa que como poñerlle manexalo. a cousa xusta para que este ben, non? O Exacto. que eche salado, que dache moi agudo. Pero mira unha cousa, ás veces non podemos coller percebes de aquí da ría e temos que coller de outros lados. Entón, Bueno. se o produto coxea un pouco, como arreglamos isto? Que é o que faz? Bueno, o que pasa que, claro, a ver, depende onde este grabado, a calidad do micrófono, a calidad do músico, hai cousas que veñen ao mellor non tan ben como nos gustaría a todos os que estamos a mezclar, non? Entendo. Pero temos que, hai ferramentas para todo, para todo eso, non? Un baixo que está grabado con pouca señal, pois temos amplificadores aquí que podemos darlle un poquinho máis, o sea, temos que axeitar en cada momento
a cousa que vexamos que necesita, non? Eso, esa carencia ou ese exceso. Vale, podesme poñer un exemplo? Pois un exemplo, sí, mira, por exemplo, en esta canción chegoume este baixo, bueno, unha vez que o escoitei, pois considerei oportuno, pois, facerlle unha serie de toques, ou sea, de matices, non? Metiño un compresor e un ecualizador, sacándolle un poquinho de graves. Pensei que tiña un pouco de exceso e foi o meu criterio e fixeno así. Pois mira, así é como me chegou. A ver, que non está mal, está ben, pero... E así é como o deixei despois bueno, do que lle fixen, non? Ti unha vez que recibes todo o material, que xa o masterizas, que xa tes todo este traballo feito, que é o que priorizas? O sea, priorizas, por exemplo, os instrumentos, a voz, o brillo, tes algunha especie de selo característico do teu estudio? Home, a ver, dependendo o tipo de música que sea, se é unha canción vocal, ou sea, unha canción que vai a cantar alguén, evidentemente, o que prioriza sempre a voz. A música ten que estar presente, ten que estar ben posta no seu sitio, pero a voz vai a mandar sempre. Con isto quero dicir que sea máis importante? No, tampouco, porque a música ten que sonar tamén ben, o sea que hai que ir os pasos, hai que empezar pola música, eu empezo sempre polo ritmo, e a partir de aí vou añadindo todo o sea, o baixo, o ritmo, despois sigo coas guitarras e leva guitarras, ou a programación que leve de sintetizadores e todo eso. E por último, a voz ten que encaixar aí perfectamente, non pode haber... O sitio da voz ten que estar sempre libre, non? Claro. Ese é o que intento, vamos. E agora que estamos cas todas estas novas tecnoloxías, co autotune, con estas cousas que están moi de moda e moi en boga, que tal te levas ti con todo isto? Pois levome de maravilla, porque a veces tamén fago música urbana, depende... Agora xa non tanto, pero bueno, hai unha época atrás que sí que fixen bastante... non lle chamaría reggaetón, pero bueno, sí, pop urbano, non? De feito, teño algunhas cousas en YouTube, no meu canal de Urban Grove, que se poden ver. Levome de maravilla, porque o autotune está totalmente ligado á música urbana. Hai xente que pensa que o autotune é para xente que non sabe cantar, pero eu creo que están, no meu punto de vista, equivocados, porque unha persona que non sabe cantar, raras excepcións, pero a gran maioría, un autotune para alguén que non sepa cantar é imposible, porque o autotune o que está facendo é acercarche a voz, o sea, a nota a que queres dar. Por exemplo, se ti estás dando un la e das un pouquiño máis baixo, e o que vai facer é levarche o la, pero como des un fa, Claro. non che vai a levar, o sea, vai facer un Cristo. O sea, que se non sabes cantar, o autotune non che vai a funcionar. É dicir, é un recurso máis, non? É un recurso Que máis. podemos, como unha reverb ou algo así. Pois claro, que queres exagerar? Pois poder exagerar, que o T-Pain, que lle chaman os ingleses, non? Ao efecto Cher, ese que se nota a voz tan robótica, Sí. ou poder poñer moito máis suave que non se nota absolutamente nada. O único que está facendo é acercándoche a voz as notas que teñen que ser. En definitiva, pois, a xente que os coite, pois vai sonar máis bonito, non? Pero en definitiva, o que che estaba dicindo, se non sabes cantar, o autotune non che vai a funcionar para nada. E que me dis, por exemplo, destas novas aplicacións e webs que hai, por exemplo, Suno, ocurreseme a min, non? E destas que, por exemplo, ti podes lle pedir unha letra ou que che fan a letra ou posla ti e de repente faiche un merengue ou un tango ou un reggaetón ou o que ti queiras. Que opinas deste tipo de programas? Pois mira, que opino? A tecnología está aí, o Suno está aí e cada vez vai a estar máis, o sea, a inteligencia artificial temos que aprender a convivir con ela. O ChatGPT dixlle, quero que me escribas unha letra sobre isto, e vai a escribir, como se lle pides doime a cabeza que podo tomar, tamén xo di, pero bueno. En contra? No, para nada. Eu creo que o que temos que facer os creadores, porque eu tamén me considero creador, porque eu sou un compositor, usalos, o sea, telos de aliados. Ao fin e ao cabo temos que convivir con eles, iso é imposible erradicalos, vamos.
entón temos que aprender a vivir con eles. Os uno tamén podes dicirlle, necesito que me toques unha guitarra en fa menor, en este estilo, el vai a tocar, e ti estás compoñendo, en ese momento non tes un guitarrista, eu toco as guitarras, pero xente que non sabe tocar a guitarra, antes usábanse librerías que quedaban como un pouco máis artificiales, pero agora te dixe, quero que me toques unha balada, unha acústica, fa menor, sol menor, ou fa o que sea. Entonces el vai a dar, ti collela, métela no teu proxecto. É unha axuda tremenda. Dixlle, tes unha letra, escribes unha letra, e pos a voz de alguén que xa vai a cantar inmediatamente. Hai un proceso, vais a poñer a voz aí, pero para os compositores, eu canto tamén, pois eu tamén, se foi unha canción para un artista, canto ya, el para que a escoite, non? Para non mandala cun piano. Claro, oye, mira, teño esta canción para ti, a ver se che gusta. A inteligencia artificial, pois lle metes unha voz, incluso podes meter a voz del, se a tes programada, non? No Suno, non sei como se fa exactamente, porque nunca estuve con cousas desa de inteligencia artificial, pero sí que se pode facer. Ti podes cantar un pouquiño agora aquí, eu subolle esa canción a Suno, el vai-te a estudiar, e aí estás. Escribes unha letra, estás cantando. Welcome to the Hotel California. Such a lovely place. Produces, eres compositor, eres músico, pero cantas, Kiko, ti... Por favor, cántanos un pouquiño, cántame un pouquiño de algo, non sei, atréveste. Home, a ver, como non me vou atrever, se eu que fago, cantar toda a vida, levo cantando toda a vida desde os 14 anos, pois claro que canto. Que queres que che cante? O que ti queiras, o que che pida o corpo. Ah, pois mira, aquí en este disco, por exemplo, gravei os coros do Hotel California. Temazo. Temazo, Dios. Temazo. Putos Eagles. Welcome to the Hotel California. Such a lovely place. Such a lovely place. Such a lovely place. Plenty of room at the Hotel California. Pois moitísimas gracias, Kiko, de verdad, por amosarnos todo o que tes aquí, todo o teu estudio. Nada, dá gusto falar contigo, dá gusto ter profesionales como a ti en Galicia no mundo da música. E nada, que teñas toda a sorte do mundo e ojalá vernos moi pronto. Nada, pois, joder, gracias a ti por la visita e por interesarvos tamén polo meu traballo. Para min tamén foi moita ilusión. É un traballo que bueno, que a veces é moi esclavo, tens que estar aquí moitas horas e a cabeza tal, e bueno, que che dé unha visitiña así e comentar as cousas que fago, pois tamén é un placer para min. Vamos, ojalá nos vexamos moi pronto. Ojalá. Bueno, pois moitas gracias, de verdade. Un placer. Volvemos ao mundo. Vamos,